plena campaña electoral achegámonos a un dos escenarios por onde pasarán os candidatos á alcaldía para presentar as súas propostas, entre elas as culturais, pero para propostas culturais as que traemos hoxe a senda. Hoxe é o Día das Letras Galegas e mañá é o Día Internacional dos Museos, así que estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural coas actividades organizadas arredor do Día Internacional dos Museos. O Centro de Interpretación das Torres Arcebispais celebrará esta fin de semana dúas xornadas de portas abertas. O acceso nestes días será gratuíto en horario de 10 a 2 e de 5 a 9. O domingo solamente abrirá pola mañá. Iso si, mañá, como é o propio Día Internacional dos Museos, o cita collera un concerto do Seminario Permanente de Jazz ás 8, unha forma diferente de coñecer un dos monumentos máis emblemáticos de Pontevedra. No Museo de Pontevedra, o acto principal no Día Internacional dos Museos estará protagonizado polos alumnos da Escola Superior de Arte Dramático de Galicia. Danza, teatro e música. Esa é a proposta que achegarán mañá os alumnos da ESAT coa súa interpretación da Consagración da Primavera, un espectáculo da bailarina e coreógrafa alemá Pina Bausch. Esta iniciativa levarase a cabo mañá entre as 7 e as 9:30 e complementarase coas visitas guiadas no 6º edificio e no Sarmiento. Ademais, o Museo de Pontevedra permanecerá aberto ata medianoite para que o horario non sexa un impedimento para todos os que queiran desfrutar da arte e da cultura. Achegámonos a Vilagarcía para presentarvos unha exposición inspirada na natureza, entre o mar e a terra, da pintora Rosario Oribe. Os cadros desta mostra están relacionados co fondo do mar e en todos eles destacan as cores vivas e as paisaxes ligadas á nosa terra. A pintora burgalesa Rosario Oribe chegou a Galicia en pleno desastre do Prestige, un feito que marcou a súa carreira artística. A exposición pode visitarse ata o día 19 de xuño de forma gratuíta no Auditorio de Vilagarcía. A exposición Vento nas velas chegou esta semana á Illa de Arousa. O obxectivo desta mostra é de carácter didáctico e está centrada na filosofía de chegar ao público a cultura marítima da nosa provincia. Estas estruturas cúbicas recollen o traballo do fotógrafo galego Surso Lobato. A exposición estará dispoñible no Paseo Marítimo de Ocampo ata o día 7 de xuño. Pontevedra é o escenario dunha nova edición do Encontro de Palilleiras a Feitiña. A exposición xa está dispoñible no Pazo da Cultura, aínda que o día grande será o domingo. Este ano o Encontro de Palilleiras acollerá máis de 1.200 persoas procedentes de diferentes puntos de España. Durante todo o día de mañá haberá diferentes cursos organizados pola asociación A Feitiña. O domingo será o día máis importante, no que haberá diversos agasallos. Pasamos á música. A Praza de Méndez Núñez en Pontevedra acollerá, se o tempo o permite, unha nova edición do festival Troula Inclán. A quinta edición de Troula Inclán trae a Pontevedra numerosas actividades e concertos. A xornada de mañá comezará coa música tradicional a cargo de Galos do Curral. Pola tarde haberá obradoiros e xogos para os máis pequenos e a partir das 5:30 a Praza de Méndez Núñez encherase de música e diversión. Adrián Torres, Desconcerto, Black Stones e Guateque Trío son os artistas elixidos para animar a todo o público. Esperemos que o tempo acompañe. Vilagarcía xa está preparado para acoller unha das festas máis esperadas, as de Santa Rita. A banda galega Factoría de Subsistencia actuará mañá antes do gran concerto de Jaime Urrutia. A actuación será no Parque da Xunqueira. Por Vilagarcía pasarán grandes artistas como o galego Xavier Díaz e grandes orquestras como o Combo Dominicano. Ademais, todas as actividades son gratuitas, así que non vos las podedes perder. Una verdadera, sí, una verdadera.
gusta el mar, que no me quieras, qué barbaridad. Menuda traca, qué buena que estás, hoy no tengo resaca, qué barbaridad. Barbaridad, barbaridad. Qué barbaridad por la madre de Cristo, qué barbaridad. E o ciclo de butacas remata esta fin de semana cunha actuación da Banda de Música de Pontevedra. A cargo de Rafael Agulló, a banda interpretará A Gata con Zocos, unha actuación na que estarán como invitados os artistas da Cova das Letras. A cita é o domingo ás 10:30 no Teatro Principal. E que mellor broche de ouro para esta fin de semana que o concerto en Pontevedra de James Rhodes. O pianista británico chega ao Pazo da Cultura con todas as entradas vendidas. James Rhodes interpretará pezas de Bach, Chopin ou Beethoven e, como xa fixo noutros concertos en Galicia, contará a historia da súa vida e de como a música axudouno a superar diversos obstáculos. A actuación será o domingo ás 8:30 da tarde. Seguro que dá moito que falar. Antes de irnos, recordamos que domingo haberá concertos polo Día das Letras Galegas en toda a provincia. E agora si, ata aquí a senda cultural, nos volveremos o próximo venres, pero ante entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.